Xuro ser fiel ao meu mandato como vicepresidente primeiro e consellero de Economía, Industria e Innovación. Prometo ser fiel ao meu mandato como vicepresidente segundo e consellero de Presidencia, Xustiza e Deporte. Xuro ser fiel ao meu mandato como consellero de Facenda e Administración Pública. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira de Infraestructuras e Mobilidades. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleiro de cultura, educación, formación profesional de universidades. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira de promoción do emprego e igualdade. Prometo ser fiel ao meu mandato como conselleiro de sanidade. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleiro do medio rural. Xuro ser fiel ao meu mandato como conselleira de política social e xuventude. Xuro Ser fiel ao meu mandato como conselleira do Mar.